Buenos días a todos e a todas. É triste para min intervir logo do día posiblemente máis lamentable da última historia deste Parlamento, cando un presidente indigno dunha nación como esta é capaz de defender o indefendible e decir que non é un problema a violencia de xénero. Eu espero, aínda que vaya a ter difícil, que xa que a presidenta marcha para Madrid, o leve o máis lexos posible con ela, porque, dende logo, este país iría gañando. Espero que eso non signifique que se sustitúa a actual presidenta da Cámara por o señor Balseiro, que tamén está na mesa, porque entonces acaba tamén coa Cámara e polo menos que nos deixe escapar a algúns. Porque que o señor Balseiro veña hoxe aquí a decir o que dixo é unha indignidade. Plantexar que se ten incrementado de forma exponencial os dereitos de pesca da nosa flota, cando ten a 130 empresas acampadas diante da Xunta, e que están porque queren, están por capricho. A quen trata de enganar vostede? E aí, por encima, como sempre, votando balóns fora e dicindo que, ao final, a culpa vai ser da oposición que non votou unha proposición na comisión. Esta oposición, o que non vai a facer é ser cómplice da hipocresía do Partido Popular, que lexisla e fai todo o que pode en contra dos nosos mariñeiros e tamén do cerco, e despois trata de lavar a cara, de lavar a cara. Porque debería explicar o Partido Popular de Galicia como é posible que sempre que teñamos que negociar repartos, a flota galega sempre saia perxudicada. Se hai que renunciar repartos para o cerco, se escolle o criterio de históricos que é o peor para a nosa flota. Cando se escolle da volanta, se escolle outro distinto que tamén é o peor para a nosa flota. É dicir, sempre o peor para a nosa flota. E é que son unha pandilla de inútiles os do Partido Popular? Eu non o creo. Non o creo. O problema é que defenden outros intereses. E os intereses que defende o Partido Popular non son os da nosa flota nin os dos nosos mariñeiros. Defenden outros intereses que xa é hora de que digan aquí cales son. Como é posible que cando se fala de repartos de cota no Estado español sempre gaño Andalucía ou o País Vasco? Como é posible? Como é posible? O mellor é que eles teñen gobernantes corresponsabilizados coa súa xente e non como os de aquí, que non sabemos a que intereses defenden. Seguramente non os da frota. E desde este grupo levamos tempo dicindo unha cuestión. O Partido Popular é unha bomba de rosería no noso sector mariñeiro. Unha bomba que quere acabar con o noso mar, porque ten pensado e planificado outra forma de como se utiliza o noso mar. Quere expulsar a nosa xente do mar. Son 1.500 traballadores da flota de cerco que van a ser expulsados polas políticas do Partido Popular. O igual que son expulsados os milleiros e milleiros de mariscadoras que tamén traballaban neste país. Por qué? Porque o Partido Popular quere utilizar as nosas costas e as nosas augas para outro modelo de producción. E que non é acuicultura, que non se engañen, non se confunda a acuicultura coa piscicultura, que é o que quere o Partido Popular. Pechar o círculo e que as grandes industrias veñan a producir a Galicia, e para eso sobra a nosa xente do mar. Expliquen, se non, como hai 4 veces máis inversión en piscicultura que en pesca nos orzamentos. Expliquen, se non, como no último ano visitaron Canadá, Noruega e Xapón. 3 multinacionais, 3 empresas, 3 lugares onde existen as empresas máis importantes nese sector. Cal é o objetivo? O objetivo é que acabemos nunha situación como, por exemplo, está tamén o sector de Michelin. Sabe esta Cámara cal é o país, o terceiro país que máis Michelin non importa a Europa? O Chad, que non ten nin mar. Ese é o objetivo do Partido Popular. Ese é o que pretende, por tanto, que non nos enganen. E nos vamos a defender o que pon esta proposición, que é algo xusto, que é algo xusto, que é coherente incluso coa política pesqueira comunitaria que incumple o propio Partido Popular, porque aquí estamos nun problema de reparto e de como o PP é incapaz de presionar en Madrid para que o reparto sexa cando menos equitativo coa nosa frota. E nos defendemos que terá que haber un reparto que signifique dar máis postos de traballo e dar de comer a máis xente, non acumulación de capital, que é o que fai o actual reparto do Partido Popular. E dice vostede despois que hai un colectivo de armadores do cerco deste país que se sabe xestionar e ten resultados. Pero que ese colectivo, que son apenas 20 barcos, 250, acumula o 50% da cuota. Pero de que nos está a falar esta persoa? Non se trata de enganar, non está tomando o pelo. Sinceramente, eu creo que neste país hai que tomar unha decisión. Hai unha bomba no sector do mar.
hai que cortar un dos dous cables, o azul ou o roxo, para sobrevivir. Corten o azul, que é o que quere acabar con vostedes de unha vez. Corten o cable azul que trata de acabar con o sector mariñeiro. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Señor Fajardo, señor Fajardo. No, no, pero sabe que pasa? Ainda que fago moitos esforzos en non decirlle nada, pero me é imposible. Xa onte non lle dicen nada, pero hoxe non lle vou a consentir nin pandilla de nada. Aquí xa lle dicen máis dunha vez que hai deputados e deputadas elixidos democráticamente. E non lle vou tampouco a tolerar ningún calificativo dirixido a ninguén e tampouco ao presidente. Polo tanto, hoxe non libra. Ten unha chamada a orden e lle retiro eu estas expresións. Non se... Vostede non estaba aquí e non sabe o que dixo o señor Fajardo. Ben, vostede non ten a palabra e estou a falar co señor Fajardo. Quere que o chame a orde, señor Beiras? Faga o favor de sentar. Non ten a palabra. Ten unha chamada a orde e séntese, por favor. Ben. Unha chamada a orde. Grupo Socialista, ten a palabra.